Os concellos non só de Arousa Norte, senón de toda España afrontan un futuro incerto. A diminución dos ingresos xerados por impostos e taxas hai que engadir a redución da transferencia de fondos do Estado. Nós sabemos en estes momentos o que está ocurrindo hasta o mes de abril. Non sabemos o que vai a ocurrir en outubro, non sabemos o que vai a ocurrir o ano que ven. Que ocorre para un concello hasta o mes de abril? Pois que en estes momentos sabemos que os nosos ingresos van a ser bastante inferiores a lo que preveíamos que iban a ser durante o ano 2020. Polo tanto, que se intente que con menos ingresos teñamos máis gastos, vai a ser imposible. Con respecto aos plans de dinamización económica, emprego ou emerxencia social, consideran que deberían ser canalizados a través do remanente ou do plan que a Deputación leva a cabo co seu propio remanente. A partir de aí, en función do que cada concello pode, pois virán axudas a todo tipo de colectivos individuales, empresas, comerciantes, autónomos que teñen sufrido o que é as consecuencias do COVID. Ata onde pode chegar un concello, por exemplo, como o meu? Home, temos un plan, por exemplo, de 1.200.000 euros que se lle pasaron a todos os grupos, que parte dese plan, que son axudas directas de 700.000 euros, é o mismo que o que nós cobraríamos durante un trimestre de agua, basura e alcantarillado. Por lo tanto, digamos que lle estamos por outra vía reintegrando á xente o que tería que gastar no seu concello durante este período. Eu creo que é, digamos, unha estrategia que salva os concellos e que vamos a axudar a moita xente. Ademais, a estratexia conxunta contempla medidas tales como a suspensión temporal ou facilidades de pago dos impostos xa devengados ou a devolución de taxas por servizos non prestados durante o estado de alarma. O que, en definitiva, estamos lle dicindo á xente é, por unha parte, o que é todo aquelo que non cho prestei, voucho a devolver. Eu vouche a devolver as taxas do mercadillo, ou vouche a devolver o que é mesas e sillas deste mes, ou vouche a devolver unha taxa da piscina porque non che prestamos ese servicio. No resto dos servicios que prestamos, o que lle estamos dicindo á xente é vamos a dar facilidades para pagar e vamos a alargar o plazo de pago. Plantexan tamén a posibilidade de bonificar o ICIO cando se trate de construcións encamiñadas a conservar ou mellorar o emprego.